Unha vintena de persoas recibirá o vindeiro venres a distinción Milagrosistas 2025 que entrega a Asociación de Veciños, Comerciantes e Industriais deste barrio lucense. O presidente deste colectivo, que conta coa chega da Deputación do Concello de Lugo e da Federación Galega de Comercio, daba a coñecer hoxe os nomes dos elixidos deste ano. Tuvemos en total 56 propostas e das 56 elixíronse 20 que representan o mundo do comercio, a vida social, as forzas de seguridade do Estado, os medios de comunicación, en fin, unha lista moi plural. O delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco, os concelleiros lucenses Ángeles Novo e Jorge Bustos, a interventora da Deputación, Rosa Abelleira, e a directora da Escola Politécnica do Campus Terra, Rosa Romero, forman parte desta lista que tamén inclúe a Asociación Española contra o Cancro e a Moesmu. Como é costume, cada un dos premiados e premiadas seleccionou a canción que soará na gala de entrega no momento que recollan a peza cerámica símbolo dos milagrosistas.